conto malendes dai moito tempo, había unha profesora chamada Pili, que era moi, moi guapa. Sempre nos invitaba a chocolates, a chicles e decía, ¡paja pa clase! Nunca castigaba aos nenos e portábase moi ben con eles. Pero un día, a chamaron pa guerra de Troya, e ali conoceu un chico moi, moi guapo, que se chamaba Aquiles, que era capitán dun barco, pero era moi, moi tolo. Pero Aquiles quería matar a Pili. ¿Dónde está Pili? ¿Dónde está Pili? E Pili dixo, ¡nada, no me morei! E Aquiles rompeuse o corazón en mil pedazos! E Aquiles intentou se suicidar tirándose do barco. E Pili, como veu que se iba a tirar da borda, amarrou-no dos pés. Pois de tanto tempo, Aquiles e Pili enamoráronse. E foron moi, moi felices. E o mellor de todo é que Aquiles quedou calvo. Son Erika, teño 10 anos e vivo en Corcubión. Chamo Fabián, teño 10 anos e vivo en Cee. Chamo Adrián, teño 9 anos e vivo en Corcubión. Chamo Ana, teño 10 anos e vivo en Amarelo, unha aldea de Corcubión. Chamo Nicolás, teño 10 anos e vivo en Corcubión. Chamo Pedro, teño 9 anos e vivo en Corcubión. Chamo Carla, teño 9 anos e vivo en Corcubión. Chamo Marta e vivo en Corcubión e teño 9 anos. Chamo Pablo, teño 10 anos e vivo en Corcubión. Son Mari, teño 10 anos e vivo en Corcubión. Chamo Tomás, teño 9 anos e vivo en Corcubión. Chamo Alba, teño 10 anos e vivo en Corcubión. Chamo Rubén, teño 9 anos e vivo en Corcubión. Chamo Héctor, teño 10 anos e vivo en Corcubión. Chamo Ramón, teño 9 anos. Chamo-me Nacho, teño 9 anos e vivo en Corcubión. Chamo-me Raúl, teño 8 anos e vivo en Corcubión. Chamo-me Alex, teño 9 anos e vivo en Corcubión.